Las 12 da mañá 36 minutos en este 8 de abril que é mércores. Para non ser un día moi especial e para unha das nosas seguintes convidadas un día, bueno, anfitriona tamén a vez, un día moi especial. Esta tarde na Coruña, no Teatro Rosalía, vai a haber unha gala moi especial a do Teatro Galego, os premios María Casares, creo que son 16 categorías ou algo así, e entre elas está a de actriz secundaria, mellor actriz secundaria, pois unha cullerdense, unha veciña do Burgo que cada vez fai máis patria, ela, que pois a nosa Raquel Crespo está nominada e ademais por unha obra que é responsabilidade dunha compañía cullerdense, a residente en servizos múltiples como é Elefante Elegante. Por alta costura está nominada a nosa Raquel Crespo e ademais tamén nos propios premios tamén finalista a mellor vestiario pois Carolina Díguele, que é a responsable deste área en Elefante Elegante. Nos hoxe a nosa Raquel Crespo que ven a poñer o punto en boca. Temos que dar as felicidades anticipadas e toda a sorte do mundo. Que tal, Raquel? Buenos días. Que tal, Fran? Como estamos? Nerviosos. Eu sen palabras xa. No, que va, empezamos ben. Sen palabras non creo, Cristina, casi nunca. Cristina Ramallo, que tal? Moi bo día. Hola, buenos días. Cristina, que tal? Estamos mellor? Muy bien, muy bien. Estamos repostos xa? Sí, exacto. Xa que a semana pasada estivemos Fran e máis eu só. Xa estoy sana e salva, sí. Non Oye, calábamos. pero mira que falábamos, non parábamos de falar, a semana pasada. Los escuché desde casita. Muchas gracias por los cariños. Bueno. E hoxe temos un convidado moi especial que eu, me vai ides permitir que o presente eu, porque lle teño especial aprecio e é a primeira vez que nos vemos as caras así en directo e falamos moitísimas veces e ademais son entrevistas, como digo eu, nas que é agradabilísimo falar porque sabes que a persoa co que falas sabe do que fala, ten un montón de experiencia e sabiduría artística como é Gonzalo Guerreiro, o factotum, o pater, o alma pater, non? E xunto con María de Elefante Elegante. Que tal, Gonzalo? Moi bo día. Moi ben, bo día. Pois por fin vin visitarvos aquí. Sí, tiñamos moitas ganas, porque con Gonzalo se fala moitísimo de arte, é unha persoa que vive con paixón, o que non deixa de ser tamén, aparte unha paixón, unha ocupación, un medio de vida, e creo que vos o mesturades do mellor xeito, non, Gonzalo? Sí, é un xeito de estar, como decías ti, é un xeito de vivir, un xeito de ver o mundo. Eu creo que o mundo tal como é non me vale, entón preciso de verlo de outro xeito e imaginalo e proxetalo e vivilo de outra forma. E Elefante Elegante, pois hoxe vai a ver, xa ten, na miña opinión, reflectido ese traballo, ese esforzo. Os premios, decían antes con Gonzalo, os premios están ben, si caen ben, pero sobre todo o recoñecemento, é dicir, que alguén se fixe no que faz. Sí, sobre todo da profesión, non é un recoñecemento da profesión, ou seja, son os teus pares que recoñecen o teu traballo. Entón, nós somos moi exixentes os uns cos outros, está claro. Entón, que os teus compañeiros e compañeiras de profesión recoñezan a calidade do teu traballo é sempre unha alegría moi grande, claro que sí. Eu estou tratando a directora do programa da sección que é Raquel, como se fora unha convidada, pero ela, que ademais que ela problema Fran. Problema de palabra non ten. Moitas non, a verdade é que non. Bueno, conduce ti, pero que hoxe quería destacar que estades aí. Hoxe estou moi nerviosa porque está aquí Gonzalo. Bueno. No, pero en plan positivo. De feito miraba agora para ti, así a ver, aínda que ninguén nos ve, pero esperemos que alguén nos escoite. Por favor, sí, confiamos nos ointes. Xa che digo que sí. Eu estaba pensando agora en ti como profesional e como persoa e viñame agora a cabeza unha cousa moi bonita que me dixestes ti, claro, para min é bonita, para ti tal vez é, bueno, no? Cousas que pasan na vida, que nun dos últimos bolos que tivemos en Ártica en Vigo, eu sempre que acaba o bolo, tal vez non o digo abertamente, pero me automachaco por momentos, non? E díxome Gonzalo, mira Raquel, diste un par de notas para unha parte que teño aí na peza, e díxome, mira, todo o que che digo eu hoxe non é como un director que quere mandar a súa actriz, non é como pois máis pedagóxico, non? Como un director que lle di algo a súa actriz para que o día que morra este espectáculo, que deixe de haber bolos e que tal, ti marches daqui pois sendo mellor actriz, non? Tendo pois máis coñecemento, non? A ver como digo, que sexas máis consciente de ti mesma. E para min foi unha das notas como directores e directoras que pasei, polas mans que pasei, das
que xa entendes de por sí, pero que normalmente non te din, non? Que simplemente son notas e de repente esta persoa te está dicindo non, quero que marches aquí sabendo que aprendiches e que hai algo en ti a maiores, non? Que non eres a que eras. Sí, que non é un fin en sí mesmo, é un paso máis nun camiño longo, entón que sirva de aprendizaxe, non? Non é tanto obxectivos concretos para aquí e agora, que tamén os hai, lóxicamente, pero que faga parte dun proceso de crecemento que dure para sempre, non? É iso. E entón, claro, pensando, non, de repente vernos nesta figura de director, actriz, senador, actriz, non sei se di así en portugués, pero eu sempre digo así, actriz. Como empezaches ti, realmente? Porque ti antes de director eras actor, non? Entón, queríamos saber un pouco a orixe de Gonzalo Guerreiro. Bueno, a ver se podo resumir, sí. Eu estaba na facultade de psicoloxía. Estaba... Entón, porque, bueno, na época en que eu estudei era suposto ir para a facultade, estaba en Lisboa, e no momento de ir para a facultade, pois eu non había nada que me chamase a atención. O que me gustaba estaba sempre vinculado ás artes. Eu xa facía música, gustábame moito a dibuixar, todo o que eran manualidades. E iso non era valorado. De feito, os meus compañeros burlábanse de min, non? Porque eu sacaba boas notas a todo o que era pois manualidades, dibuixo, traballo con madeira. Estaba nun colexio en que estaba moi vinculado coa electricidade, coa madeira, coa mecánica. Entonces, todo o que era manual, todo o que era creativo, eu sacaba moi boas notas e o demais iba probando ali máis ou menos, pero non había nada que me... E tampouco non había nada que me... Eu sabía que a parte creativa, a parte artística me chamaba moito a atención, a música gustábame moito, pero non me imaginaba escritor, non me imaginaba bailarín, non me imaginaba músico, entonces tampouco tiña nada... Entonces fixen estes varios tests psicotécnicos que había que facer na época e todo daba artes. Entonces, cuanto máis artes daba, máis se burlaban de mí. Claro. E os meus pais tampouco lle daban valor. E eu propio dicía, bueno, pues que tontería, non? Non valgo para nada, porque se claro, sale isto, non tiña ninguén na familia, entonces se sale isto é porque son un fracaso, non? Non valgo ni para matemática, ni para literatura, ni para nada de xeito, ni para abogado. Entonces os tests, como botaban de fora as artes, que quedaban as humanidades, ou seja, estaba o ser humano aí. Entonces quedaba socioloxía, antropoloxía e psicoloxía. E eu tiven que decidirme por unha e fun para a psicoloxía. Pero era moi infeliz. Entón, cheguei ao cuarto ano de carreira, pero non me imaginaba sendo psicólogo, ainda que me guste moito a psicoloxía. E dixen, eu teño que seguir buscando. E o único que me faltaba era o teatro. Nunca probara, vira unha ou dúas cousiñas, pero nada de que me chamase a atención. Entonces apunteime nos cursillos. E no primeiro día, na primeira hora, nos primeiros exercicios do primeiro curso de teatro que fixen, que tiña 20 anos, foi unha revelación. Foi unha cousa, unha revelación, ou seja, eu sentín cousas que nunca sentira, veiculei cousas que nunca tivera a posibilidade de facer, non? E de repente foi como un subidón, unha cousa increíble. E nese momento eu sentín que ese era o camiño. E despois do teatro ten todo eso, ou seja, ten manualidades, as artes plásticas, ten a escenografía, ten a literatura, ten a música. Entón foi unha sorte telo atopado aos 20 anos. Ainda intentei seguir o Conservatorio de Teatro en Lisboa con psicoloxía, pero nada, xa non deu, xa abandonei psicoloxía e xa quedei co teatro ata hoxe. Y fue difícil una vez, bueno, cogiste la certeza, ¿no? Y una vez tenías esa certeza, a los 20 años fue difícil decir, bueno, este es el camino, digo, por el contexto, ¿no? Tan complicado, porque es arte finalmente, ¿no? Sí. Es decir, ¿qué pasó con la familia? ¿Qué pasó con todo alrededor, no? Pois mira, eu xa armei un grupo de teatro aficionado, porque acabou ese cursillo, entón eu quería seguir facendo, e preguntei ao profesor, e agora que fago? Pois montate un grupo e eu, venga, quen quere facer un grupo? Que maravilla. Entón xa nos reunimos 4, xa armamos un grupo, xa empezamos a ensaiar, e esa obra estrenou ao cabo de un mes ou 2, e miña nai veo ver,
dixo que nunca me vira así, ela non sabía describir, dixe, nunca te vin así, falar dese xeito, expresarte dese xeito, rir dese xeito, entonces nunca te vira tan feliz, foi o que me dixo. Entonces, se ese é o camiño que tes que seguir, tes todo o meu apoio. Qué bonito. Genial, e así foi. bueno, Teño como memoria de varias persoas deste momento de revelación, non de si mesmos, senón dos pais vendo como ti traballas no teu oficio. Sabes, de sentir, wow, vale, ok, os psicotécnicos tiñan sentido, sabes, tiñan razón. Que cuando uno está como con una certeza, como con una íntima convicción muy fuerte, como que el contexto, aunque haya sido adverso al inicio, sí que te acompaña. Quiero decir, cuando vos estás con una íntima convicción muy fuerte, sí que igual que la gente no piensa mucho en el dinero, los papás y esto, si te ven como muy convencido, bueno, y te acompañan, ¿no? Hay algo ahí. De eso, ¿no? De íntima convicción, ¿no? É iso, ou seja, digan o que che digan, se ti tes esa forza interior, dá igual o que te digan. Podes ir ata o fin do mundo, podes con todo, claro. Porque aí non había ninguna dúbida, entón foi... Que es que uno no hace un plebiscito, ¿no? Ves que cuando uno tiene 20 años y está convencido de algo, es que no hay plebiscito ahí. Me voy con mis amigos con 4 y hago teatro y no, a ver qué opinan nadie. No, é que eu estaba disposto a todo, claro. Qué bueno. Non, nada me podría quitar dese camiño. Sí, porque hay mucho adolescente y mucha gente joven con mucha duda. ¿Qué hago? ¿No? Perdidos, ¿no? Pero cuando te viene esa íntima convicción, es cierto que viene, que ya te vas a dar cuenta. ¿Y cómo es estar enamorado? Cuando llegue te vas a dar cuenta, ¿no? Esto que a veces le decimos los adultos o la gente que ya ha vivido alguna cosa, ¿no? Tranquilo que lo vas a notar, ¿no? Es que ya te vas a dar cuenta cuando te llegue la vocación, ¿no? Esto que, ¿qué es la vocación? Ya va a llegar, y esto que dices tú, ¿no? Cuando me llegó tuve una certeza tan íntima que era capaz de decirle al mundo que era esto, y no otra cosa, ¿no? Es esto. Entón xa me apuntei á escola de teatro de actores. Naquela época, no século pasado, non había en Lisboa ainda formación de directores. Pero así que rematei a escola, ou seja, cando tiña 23 anos, levaba 3 anos facendo teatro, xa me empezou a interesar contar as miñas cousas. Foi un pouco iso. Xa empezou foi pouco a pouco. O teatro era o actor, non? Para min, daquela. E pouco a pouco empecé a ver que non, que tamén era a escenografía, que era a iluminación, que era a dirección, que era o vestiario, a música, e me interesaba todo, porque me gusta todo. Entón, quería contar as miñas cousas. Entonces, apetecía meter unha visión máis global tamén. Entonces, xa aos 3 anos, eu xa me sentía máis director que actor. Que ademais, perdón, isto que esta vontade non da que falas de que che guste todo, notase moito na vosa linguaxe escénica, que se nota que hai man que non é, ás veces tives un espectáculo e non, aínda que contratedes a xente, vestiario e tal, ti cando traballas con eles nos ensaios hai como un 100% de atención a todo. E iso notase, que non todo o mundo fai. Hai como iso, a linguaxe, a plástica vai totalmente ligada tamén na interpretación e todo pasa polas vosas mans, non sempre. Sí, para mí son como dibuxos, son como cuadros, son como fotografías. Cada escena é unha fotografía que hai que poñer en movimento, entonces que ten que ver co anterior e coa que ven despois. Entón hai unha lógica dramatúrxica da forma, da cor, da música, da narrativa da propia peza, e todo eso está relacionado. Pero bueno, é unha utopía. É unha utopía. Utopía que en portugués? Non. Podía ser, Eu antes falaba con él, antes de empezar o programa, e a mí me fascina moito isto que está a dicir él, non? Porque falábamos de que, a revés que o cine, que acaba aí plasmado, o teatro é algo vivo. É algo orgánico casi, non? E sobre todo, co xeito co que facedes en Elefante Elegante, decir, é algo vivo, é un fillo voso, pero de verdad, porque está toda a vosa personalidade, o voso punto de vista está aí na obra, é dicir, controlades todo, digamos, todo o proceso e todos os aspectos, dende a iluminación, como ti queres que sexa, como ti sintes que o espectáculo e que os personaxes necesitan esa luz concreta e ese decorado, non? É dicir, é o teatro total. Sí, pero sempre espero non castrar a ninguén. Nin as actrices, nin os actores, nin a diseñadora de vestiario. Bueno, que dice, entre vos, eu falo máis de ti, de vos, a compañía é un pouquiño aquí, sí. É voso o espectáculo. Non, é iso, e eu meto a man en todo, entón sempre co cuidado tamén de respetar o traballo de cada quen.
espero que cada persoa sinta que ten voz no que está facendo, tanto as actrices como a diseñadora de vestiario, como a iluminadora. Traballo sempre moito con propostas que me fan, claro. Despois, sí, teño a última palabra porque ese é o meu rol, pero intento non decir o que facer ou como facer, claro, senón que intento, non sei se sou capaz de crear un pouco unha mentalidade común, un universo común, porque o espectáculo é de todos, non é de todos, claro. E é tamén do público, un pouco? Eso espero. Porque vos tendes ese costume aquí en Culleredo, a compañía residente que é Elefante Elegante, estrea, preestrea as montaxes, igual que foi con Alta Costura, e ademais é un público moi exigente. Adolescente. Os adolescentes, a veces tamén os maiores, pero sobre todo os adolescentes, que se non lles gusta algo se quedan calados ou non, Gonzalo. Ou non, todo o contrario, non? Claro. Sí. O durmen ou eu que sei, todo pode pasar. Claro. Sí, hai esa facemos sempre esas funcións escolares para o alumnado cullerdense antes de ir polo mundo adiante. Claro. E iso como te funciona a ti? Como vos funciona a vos, a compañía? É unha especie de test, a decir, vamos a soltar o fillo aí solo ante el peligro do público, non? Sí, o espectáculo nunca está listo, porque nos ensaiamos 6-7 semanas, porque para que todos podamos cobrar dignamente non podemos ensaiar máis. Entón, porque o orzamento é o que é. Entón, cando estrea, o espectáculo non está listo. De feito, despois de estrear, seguimos cambiando cousas e agora hai 3 escenas onde o que eu sei que non están ben. E a culpa non é de quen está en escena, é responsabilidade miña. Entón, vamos seguir traballando nelas ata que estean rematadas. Entonces, chega un momento nos ensaios que tamén inevitablemente eu perdo a lucidez. E hai cousas que xa non sei se é así, se non é así. Hai cousas que digo, isto non é así, pero non sei como é. Vexo que ten un problema, pero non sei cal é o problema. Claro. Non sei. Perdés como la objetividad de... claro. Sí. Por estar ahí en el proceso, claro. Sí. De estar aí como en el remolino, ¿no? Sí, ou por falta de capacidad. No. igual os vos de verdade non perden esa... No, claro. Dende dentro, o sea, creo que é algo para nós super nutritivo realmente. A túa perda, así soa, non? Pero Claro. sí, de feito, mira, outra cousa que me ven á cabeza. Gonzalo nun dos últimos bolos dicindo, sinto, porque cambiaron a escena, pero despois de 14 de que me era mellor. E eu lembro de ou dicirche ou pensalo de, pero para nós é algo bonito, porque o teatro que ten de diferencia do cine que é un arte nunca, aquí agora. Entón tamén para nós, para non relaxarnos nunca, non? Que non saia esa escena, que sempre teñas que estar atento a un pequeno cambio ou que, pois mira, aínda que sexa máis enerxía, ou proba isto, ou vale, imos cambiar unha escena para diante e para atrás. Claro, para nós é algo positivo, porque primeiro baixas a terra, pisas, eres unha ferramenta máis nesta máquina, e probas e xogas, non? Que o xogo é a base do teatro. Eso tamén porque vos estades moi disponibles para eso, entonces non vale calquera actriz ni calquera actor. O sexa, para poder facer eso que acabas de decir, vos tendes que ter esa ximnasia de poder testar cousas en directo, porque testan cousas en directo moitas veces. E a veces digo, me van decir que no. E poñemo no seu lugar e digo, é igual, é lexítimo que me digan que no, ¿no? Pero nunca me dixeron que no. Qué bueno. Adoramos o noso director. E ata que punto o fillo que un pare, digamos, ou prepare antes de que saia a luz, eso que decías deses cambios, esa escena que ao principio habías así e agora non, até que canto se parece o fillo inicial, o proxecto de fillo artístico ao fillo que sale ao final, que, como ti decías, non vai ser o mismo o que preestreaches en Culleredo que cando rematedes a xira por Galicia. Dices, vai ser diferente, non? O mellor xa ten barba e antes non tiña nada, ou era rubio ou era moreno, non? E aí o que decías antes é porque o público se apropia do espectáculo. Entonces eu cando perdo esta visión, o primeiro público, que é o alumnado de Culleredo, eu nin preciso de ver a reacción deles. Ver unha escena que xa vin 20 veces, 30 veces, 40 veces, de repente vela con público, aínda que estean calados e non se expresen, como que de repente o vexo o que está mal, non? Solo polo feito de que o público estea presente, aínda que non se manifeste. Entón non sei explicalo, pero o feito de que hai un pudor, non? Dicir, están vendo unha cousa que non está ben, non? E síntome fatal con iso, e de repente
teño que rapidamente entender por qué e intentar solucionar o antes posible. E agora xa me perdí. Pero eso tamén son tablas. O sea, quero dicir, claro. se nota, o sea, é un traballo detrás moi grande, que en Gonzalo notase, en María tamén, quero dicir, nos dous, hai moito traballo detrás de moitos anos, con moitos espectáculos, se nota, ademais, que ti eres actor, o sea, digo, porque ás veces o tema do ritmo na escena, o sea, xa, ti sabes perfectamente o que o actor está vivindo porque ti viviches iso, e cando ves dende fora é máis claro, non? Isto é como sempre, consellos dou, pero para mí non teño, non? Pero eres consciente do que pasa. Claro, supoño que ten que ser, a visión se ten que agrandar o dobre. Sí, moitas veces intento facer eso. Antes de propoñervos unha cousa, imagino que un director me propón a mí. E intento ver se eu como actor tería ferramentas para dar resposta a iso. E se sinto que sí, entón creo que é lexítimo pedir iso a un actor ou unha actriz. E intento poñerme no lugar dunha actriz ou dun actor antes. E a veces vou pedir cousas e digo, isto non pido porque se me pedisen a min eu non sabía, isto non me axudaría ou non sabía que facer. Entón intento facer ese exercicio. Sí, pero bueno, é de todos, quero decir, eu creo que a criatura tende a ser máis fermosa, máis sana, máis bonita, cando ves realmente que é dos actores e das actrices. E cando están eles en diálogo co público e decir, eu aquí xa non pinto nada. Te pasa eso, quiero decir que cuando ya ves que crece, ¿no? Que camina el bebé, digamos, de alguna manera, sientes que es más bonito. É a grande satisfacción. Vale, ok. Esa é a grande satisfacción. Hay algo de eso, vale, qué bonito. E agora estamos un poquinho nesa fase en que eles en escena están empezando a dialogar co público, están atopando un ritmo que antes era entre eles e eu, e agora é entre eles e o público. E entonces como ten que ser cando educamos un fillo, é preparalo para a vida. Nós non vamos estar aí con o noso fillo para sempre. Sí. E cando ves que o teu fillo ten ferramentas para sobrevivir e para ser feliz, que te sentes satisfeito como pai. Ahí es la parte de tu disfrute, ¿no? Porque digo, bueno, ¿cuándo disfruta Gonzalo? ¿Cuál es el momento de decir, bueno, ahora respiro, que está sanito? Que... Bueno, é un sufrimento. É un sufrimento. O disfrutes. Se vexo a xente disfrutar, se os vexo a eles felices. Micro disfrutes, ¿sabes? Porque claro, esto de la felicidad eterna, no, pero decir, bueno, qué linda me salió esta escena. Pero estamos a falar dun fillo, é un fillo adolescente, claro, igual. Claro. Es rebelde, ¿no? Claro, alguna vez... a ver, chiquititos, momentitos de decir, esto salió, la verdad que, ¿no? Esos momentitos así de decir, ¿te descubres disfrutando ahí? Sí. Sí, cuando vexo pues, que unha actriz ou un actor fai algo que o público reacciona como eu esperaba que debe entenden un e outro que están dialogando. Eso es. Claro que sí, claro que sí. Hai algún fillo do que te sintas máis orgulloso de toda a trayectoria? Algunha peza así que... Pois non sei, non, creo que non. Ao estrenar unha obra eu xa teño ganas de facer outra. Porque xa teño ganas de ir por outro camiño, de facer máis así ou máis do outro xeito. Entón, porque tamén son ansioso por natureza, infelizmente. Entón estou sempre moi no futuro. Entón non creo. Me encanta a alta costura, teño moita necesidade de arreglar estas 3 escenas, que creo que aínda teñen que levar aí estou ansioso por eso, pero estou moi contento, moi orgulloso de alta costura. Vexo que disfrutades tamén. Sí, eso sí que pasámoslo pipa. Estou moi contento e eu espero que teña unha larga vida por diante. Esperamos todos, así. Algo e que gañe 2 premios esta noite. Claro, sí, por Dios, sí. Ata que punto, un deles o teu, Ata que punto vos interesa gañar os premios, é dicir, é bonito. Ata que punto un artista, neste caso o director, bueno, que vos gañastedes, quero dicir, gañastedes de feito que é unha escena super bonita que podes ver en YouTube, que eu dixeño a María que vino en YouTube así fan de que gañaron un María Casares, gañastedes, era mellor un hotel de primeira sobre o río, dirección de movemento, e subiron os dous, e un momento fermoso dun beijiño así super lindo de joder, moitos. Foi María que me pillou aí, eu estaba desprevenido. Foi super bonito.
Claro, quero dicir que xa saben o que é gañar, non? Un premio. Sí, está claro, pero bueno, ilusiona igual, non? É dicir, ilusiona por ese recoñecemento, que ten que ser, decir, todo o esforzo que fago para comunicar co público, e decía antes Gonzalo algo moi interesante, é dicir, coa propia profesión, que pasan tamén por ese proceso creativo, por ese mesmo estrés, ese fillo que queres parir e como sairá, e recoñecen ese esforzo que fixen, non? Aínda que, bueno, pues, se non o leva, pero que estás aí, non? E eso é importante. Sí, é moi importante. Esta noite, por exemplo, pues, con Carolina xa levamos moitos anos traballando, e alguén que vende as artes plásticas, entón que me axuda moito coa escenografía e que fai o vestiario, o atrezo moito, entón eu creo que o merece, porque traballa moitísimo, é unha persoa tamén que nunca dá o traballo por rematado, entón eso para mí é moi importante, ter xente ao meu redor así, no? Que non me diga, porque a xente así que di, bueno, xa está, tío, xa está ben, por favor, ata aquí. Se acabou, ata aquí. E digo, vale, pois unha pena, entonces a partir de ahora seguirei solo. E Carolina, no, sempre disponible, sempre aberta para seguir mellorando. Entonces, yo creo que o merece. Ainda que non o gane, para mí xa gañou, e o mismo con Raquel. O mismo con Raquel, porque non tens que dicir nada, que me poñe nervioso. Está moi ben, tendes que vir ver. Ten varias escenas en que está moi ben, pero sobre todo unha que a mí me gustaría comentar ahora, que había un momento, María e eu estábamos dándolle voltas a unha escena e non sabíamos moi ben como facela, e eu resistíme moito tempo, ata que un día tivemos así unha pequena idea, pero moi poquinha cousa, dixemos a Raquel, mira Raquel, habría que probar isto, e non vou dicir para que viñades a ver a obra, podedes vir podedes vir a Lugo mañán, ou a Oleiros, en Culleredo tamén imos estar en setembro, creo. En Culleredo sí, pero máis pa diante, sí, máis para diante. todo o público, pero podedes ver na nosa páxina web. Eso. Entonces propuxamos a Raquel, mira, aí así esta idea, podes probar algo. Entonces a escena que creou foi prácticamente feita por unha improvisación dela. Ela ten moito texto, demos ali 2 ou 3 ideas, pero todo o texto que o sacou e que inventou foi dela. Despois eu graveino, escribino, cambiei media docena de cousas e devolviño para que o podese memorizar. Pero bueno, que é unha creación súa, ou seja, esa escena é máis súa que miña. Entonces nós o que tivemos foi un pouco a visión do momento da escena, do espectáculo que precisaba desa escena nese momento, pero entonces por esa escena non solo, pero tamén eu creo que máis que merecido que gañe o premio esta noite. Directo. Que nervios, Raquel, que nervios, que chudea o propio director. Ademais, perdón, pero teño que dicir unha cosa, é un pouco triste que acabo de pensar e digo, jova, foi a base de impro tal, pero que triste que mi director me teña que mirar, Raquel, a base de ti inventaches este texto, que non é a primeira vez que me di, aprende ben o texto. Despois, pero a orixe non había. No. A orixe non había. Pero digo, cando un ten as súas propias palabras, ás veces é peor, non? É difícil, eu sei que é. Qué bonito, Gonzalo. Gonzalo. Ay, por favor. Qué mesa ilustre, qué lindo, Sí, a verdade é que me sinto sí. super agradecida cos Elefantiers porque me deixen traballar con eles. E xa tedes o smoking e tío vestido para a alfombra vermella? Non, eu sin vestido, boa. Sin filtros. Sin vestido. Quero dicir unha cousa, maiores, antes de nada. Hoxe tiven que ir un momento Marineda e tiven que entrar nunha tenda por desgracia, digo, é moi importante ver alta costura, porque por desgracia unha das cousas que falamos, tampouco vou dicir nada da escena, pero que falamos con bastante ironía, non, neste final, falamos de máquinas de autocobro. Desa tenda hai un mes había persoas cobrando, agora xa non hai nada. Nada. Hai creo que 15 máquinas de autocobro agora mesmo. Eso onde dis. Súper triste. Sí. En varias tendas. En varias, sí. Pero hoxe foi como un shock. Sí. Sabes, foi como E o problema é que non perden clientes. Non. A xente sigue cada indo. vez más. O seja, nós agora facemos o traballo de quen nos cobraba, empaquetaba e seguimos, temos que facer eso a maiores, igual pagamos un precio superior á roupa e seguimos indo. Non hai boicot ningún. Seguimos indo. Nada. Eu fun facer un estudo de campo, Non pasa nada en ir. Eu digo... No, claro, pero sí que é verdade porque que... o espectáculo fala da moda rápida e do xeito como consumimos roupa, que xa non é vestir roupa, é consumir roupa. Entón, o problema é esa adicción que temos ao consumo, deste caso, de roupa. E a ironía do título alta costura, claro.
Total. Bueno, e agora, porque xa se nos acaba o tempo, simplemente unhas palabras que queras dicirlle a xente para que se anime tanto a ver teatro, a participar do teatro, a vivir del, si cabe. O sea, algunhas palabras para os nosos ointes da túa man, da túa boca? Pois que veñan a vernos, que vexan por onde vamos, porque intentamos que se divirtan, sobre todo, pero que sexa tamén un momento revelador, ¿no? Que sexa non é un traballo solo literario, non traballamos a partir dun texto fixo, escrito, pero hai sempre unha intención grande de estimular todos os sentidos, de que sexa unha experiencia sensorial, ¿no? Que vas ver un espectáculo, estás ali 1 hora e cuarto, 1 hora e media, pero que te sintas estimulada a nivel visual, a nivel do olfacto, a nivel auditivo e a nivel emotivo tamén, e que nos fai sentir vivos, e que nos fai ver a vida de outro xeito, e que nos fai soñar. E eu creo que a vida sin soño non ten sentido ningún. Que bonito. Sí. Qué lindo. Ai, Fran, con xente así, facer punto en boca sempre mola, Sí, hermoso. Ai, que Sabía, sí. por eso decía que me emocionaba especialmente que estivera Gonzalo, porque con él captas, comunicas esa paixón, esa vocación que di, ¿no? Sí, sí. Polo arte. Pois nada, pois moitísimas grazas entonces, gracias. Oxe. Bueno, un Imos placer. pasalo ben, vos non o sei, pero nos imos pasalo ben, Sí, oxe, súper, iso súper. seguro. Sí. Bueno, pues nada, punto en boca. Eso. Bueno, prepárate, Gonzalo, non nos xulgues. Gonzalo, no te asustes, No. no te asustes ahora. No te Estamos asustes, por practicando. favor. Sí, sí. Nada. Unha, Nuestro cierre clown. dúas e punto. Boca. E non lle pedimos ao director que diga o seu dictame, porque o mellor é severo, no. o mellor é severo. No, que foi moi bonita Me ata agora. encantou. Gracias, Gonzalo. Gracias, Cris. Gracias, Raquel. Moita ti, sorte, Fran. moita sorte, por favor. Iso. Por favor, moita Así, a sorte. tope. Moita. Elefante elegante, alta costura. Muchas Pronto en Culleredo. Bueno, Sí, uns meses. despois do verán. Pero que veñan a Oleiros. Sí, claro. ¿En En Oleiros abril. cuándo? ¿En Oleiros? ¿Cuándo? Eu creo que 18. 18. E en Lugo, que decides mañá. Mañá. Mañana en Lugo. Mañá, Bueno, pues ás 8:30. hai que ir. Iso, Gracias. iso.